para celebrarlo a nosa escola vai facer diversos experimentos coas diferentes clases toda a semana. Vamos comezar esta semana de Ciencia en Galego de sexto. Vamos facer diferentes experimentos con globos que creo que vos van gustar moito e outro que vos vai encantar porque vai ser, vamos, unha chulada. Así que espero que vos gusten e xa tedes aquí os expositores. O primeiro experimento consiste en que un globo non explote con luz. Un globo con... E podemos poñer así o globo sin que explote. E por que non explotou? Porque tiña auga dentro, tirou auga, absorbe o calor e non explota. Experimento consiste en un prato e darlle agua no medio. Cando poñamos o vaso encima, separamos de Primeiro botamos a auga no plato e despois poñemos o vaso encima e vemos. Ao irse apagando a vela, a auga métese toda no vaso. Vemos que está encendida a vela e ponemos o vaso así e o auga métese dentro do vaso porque é como se, cando se apaga a vela, é como se fai, como se estuviéramos levantando o vaso e entra auga dentro do vaso. inflar un globo sin oxígeno. Bueno, primeiro temos que botar un tercio da botella de vinagre. Así más o menos vamos xuntos. Ahora temos que botar mitad do globo de bicarbonato. Así chegaría. Ahora vamos poñer a boquilla do globo na boquilla da botella sin que o bicarbonato non caiga. E agora, unha vez o temos enganchado, botamos todo o bicarbonato e vais ver como é o globo. O globo infla porque o bicarbonato de vinagre genera un gas que é o que fai que o globo se infle. Este globo non se escapa porque este globo flota. Como podedes ver,
e se escapa para o cero. Pois este non. Buenos días a todos e todas. Ahora vamos a facer un que consiste en coller un papel e prenderlle lume para que non arde. Pero aquí non arde. Bueno, vale. Bueno, o que necesitamos para facer este experimento é un recipiente, un pouco de agua por si acaso, botar un pouco de sal e alcohol, mezclar alcohol con agua. Un billete. E non si queimou. O billete está perfectamente estampado. Bueno, ahora vamos a facer outro. Ahora vamos a facer anillas de humo. Anillos de humo. Agora o que vamos facer vai ser rellenar a botella con incienso. E temos que esperar un pouco hasta que che bastante a botella do humo para facer.